Ben, hoxe concentrámonos aquí primeiro deixar claro que todavía non está confirmado que sea violencia de xénero o producido onte, pero nos queríamos constatar hoxe aquí o apoio do povo de Redondela a todas as víctimas que durante este ano xa levamos 9 en España. Entendemos que tiñamos que facer hoxe esta concentración para unha vez máis decir que basta xa, que xa non queremos máis víctimas e que o que queremos é evidentemente que se poñan os medios necesarios para parar esta masacre, que se deixen de asasinar mulleres dentro da violencia de xénero. Entón, bueno, iso por un lado. Por outro lado, decirvos que estamos á espera de que a delegación do goberno nos dé o dato concreto se efectivamente é un acto producido de violencia de xénero. E no momento en que saibamos ese dato, nos procederemos tal e como se acordou na xunta de voceiros, porque xa tivemos unha xunta de voceiros hoxe ás 8:30 da mañán, para un pouco decidir, en caso de que así se confirme, cales son os actos que este concello vai a facer en repulsa dese acto. Pero sempre, unha vez confirmado por parte da Delegación do Goberno e da Xunta de Galicia, que se trate de un acto de violencia de xénero.